A Audiencia Provincial de Pontevedra absolve a Luísa Piñeiro de todos os delictos no marco da causa sobre as irregularidades nas obras do campo de fútbol de Moraña. O tribunal decide estimar o recurso presentado pola exalcaldesa de Moraña e exdelegada da Xunta de Galicia en Pontevedra contra a decisión do xulgado do penal número 3 de Pontevedra. En febreiro de 2021 condenara a 2 anos de cadea e a unha inhabilitación de 8 anos por considerala cooperadora necesaria do delito de prevaricación e autora dun delito de fraude. Esta sentenza levou a Piñeiro a dimitir como delegada da Xunta en Pontevedra. A Audiencia Provincial considera agora que se vulnerou o seu dereito fundamental a unha tutela xudicial efectiva debido á infracción do prazo de instrución. O procedemento se dirixiu contra ela tras declarar complexa a súa causa, polo que a súa declaración foi fora de prazo. Tamén muda a condena a Rafael Louzán. A Audiencia absolve o expresidente da Deputación de Pontevedra do delito de fraude á administración, pero mantén a condena polo delito de prevaricación, 7 anos de inhabilitación para emprego ou cargo público. O tribunal considera que Louzán cometeu irregularidades ao conceder a unha empresa unha subvención de máis de 86.000 euros para realizar unhas obras de mellora no campo de fútbol de Moraña que xa estaban en gran medida executadas. Contra a sentenza cabe recurso de casación.